o meu traballo xira sobre a diversidade corporal. Tamén diversidade étnica, vínculome coas minorías do meu prisma gráfico, non? Porque eu realmente son unha diseñadora gráfica que ao final ilustra e ilustra sempre para o mesmo cliente que son eu mesma. A peza de arriba é un proxecto editorial para o periódico El Mundo, na súa revista de papel. Aí é un proxecto cultural, non? Entrar nas diferentes etapas do sono propiciaba, pois, unha nutrición mental ao nivel máis profundo, reflexións, inconscientes sobre a propia identidade, fomentaba tamén certas, conexións químicas que favorecen a creatividade. Bueno, esta peza empezou pola parte de atrás, que non deixa de ser un lettering, un texto ilustrado. Todas somos xoiñas, seres vivos de carne e sentimento. Na miña faceta profesional traballo en digital e aquí permitinme o luxo de facelo analóxicamente. Tamén é moi importante para min a cor. Eu non podo vivir en tonos terra, encántame blanco e negro, alto contraste, super, composición a tope, alegría de vivir. A min a cor é moi importante para min. Diversidade corporal tamén e a mirada. Aquí podes ter moitas referencias, pero é sempre a mirada dos outros a que lle damos demasiado valor cando realmente a que importa é a dun mesmo. Entón, bueno, a mí interésame falar desas cousas.